Quen consegue esquecer o urxente fica co único importante. Quen sabe gozar da ledicia honesta, do sabor auténtico e do lecer xenuíno, deixa atrás as preocupacións, e só así dá paso á vida sinxela, sen artificios, os momentos memorables que acontecen en Arzúa. Unha vila onde a contorna rodea a quen se achega cos seus verdes brazos e lle ofrece o espectáculo máis exclusivo, o amencer bañado en mel e o discorrer polos leitos escritos das súas augas, ata chegar o solpor máxico da terra do queixo. Así comeza un novo capítulo na memoria de quen a visita, de quen a percorre, e paso a paso se deixa acoller pola amabilidade das súas xentes. Con elas aprende de quen sabe gozar dos praceres máis terreais da vida. Arzúa é, ante todo, camiño, lugar de paso e reencontro, confluencia de trazados históricos que levan a Santiago. Parada obrigada para festexar o presente e compartilo baixo as sombras dos seus carballos milenarios, onde a maxia sucede entre celebracións populares, lendas e tradicións. Quen quere ir máis alá, descobre a man experta que ofrece os petiscos máis saborosos, cos ingredientes de sempre e as receitas gardadas de xeración en xeración. Produtos locais que son orgullo e identidade, merecedores de protagonizar os seus propios museos. Na súa traxectoria, escoita as fontes borboriñarlle o oído e entón comprende que na simplicidade do natural, no saber popular e no carácter aberto, atópanse os grandes momentos da vida, porque ás veces a vida é simple. Simple como a vida mesma. Simplemente Arzúa.